tens outra cousa por aí para provar? Bueno, encantada, témola encantada, Laura. Vale. É que é un prato, a verdade, moi apropiado para estes días nos que subiron tanto as temperaturas ou que van subir. Diso imos falar de contado que está aquí xa Bea Herbella preparada para nos contar si esta tarde siguen subindo ou si queda así a cousa, Bea. Non, isto sube e ademais nos próximos días incluso máis. De feito, hoxe, 4 graus. E é que, de feito, en xeral en toda Galicia as máximas na xornada de hoxe se sitúan entre 7 e 10 graus por riba das medias habituais neste mes de abril. De feito, se collemos xa o mapa da tarde, o que toca sen dúbida é sol. Sol como grande protagonista, ceos azuis en toda Galicia, como moito pola tarde, con algunha nube de evolución nas montañas do leste de Lugo e de Ourense, ventos moi frouxiños que incluso poderían axudar a que se incremente a sensación térmica, que sen dúbida vai ser de calor, e máximas que en principio superarán os 20 graus en case que toda Galicia. Os valores máis baixos poderían localizarse na zona da Mariña Luguesa e nas montañas do leste, pero sobre todo no sur da provincia de Lugo e na provincia de Ourense os mercurios poderían rebasar os 25 graus. Pero se collemos os mapas dos días seguintes, a situación é moi similar e incluso as máximas poderían ser máis altas, sobre todo na xornada do mércores, onde prácticamente nos imos quedar no límite dos 30 graus en moitas zonas. 29 previstos en Ourense, Pontevedra, 28 Ferrol, Coruña, 27 Santiago, en Lugo, en fin, valores de verán para unha xornada marcada pola calor. Destacando que as nubes de evolución pola tarde sí que xa poden medrar en máis áreas, en zonas altas, pero non deixarán amagos treboentos nin nada d'auga. O xoves, na mesma liña, as temperaturas desta volta sí que xa se van estancar. O vento do nordés podría coller un poquinho máis de intensidade, o que significa que as nubes de estancamento podrían ser un poquinho máis salientables que noutras xornadas na zona da Mariña Luguesa. E pola tarde, outra vez nubes de evolución nas zonas altas, como a dorsal ou as montañas do leste de Lugo e do Ourense. O venres, volvemos ao sol. De feito, sí que o venres as temperaturas máximas poderían caer en torno a 1-2 graus, pero seguirán, por suposto, en valores non propios desta estación, senón máis ben do verán. A tendencia parece que podría seguir nesa liña, inda que de cara a fin de semana podría aumentar un chisquiño a inestabilidade, sobre todo nas montañas, con algún amago trebuento, pero... E temos foto, Bea. Sí, volvemos a ter foto. Onte mandounos unha imaxe moi similar a que xa mostramos onte, da posta de sol do sábado. Esta volta non la enviaba Yolanda Vilanova, e de Vigo, se vos fixades, temos así xa estíes o fondo, e é que ese sábado pola noite pois quedou moi marcada a presenza desas nubes en cores laranxas, xustamente porque tiamos moita vapor de auga na atmosfera. Ben, pois atentos, porque esa calor que chegará o mércores pois chega xustamente axudada por unha